Moi buenas. Ollo, esta semana estou pillando, vou me apartar, porque pues, igual ninguna cousa que vai gravar. Todos prevenindo aí. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Moitísimas grazas por acudir a esta rolda de prensa que é xoves, motivado porque mañán venres é festivo local aquí en Pontevedra, e por iso adiantamos unha xunta de goberno onde volvemos a aprobar novos recursos para o avance desta provincia. E aprobamos máis de 1,5 millóns de euros para o fomento do turismo e da igualdade, para as cooperativas agrogandeiras e para a dinamización dos concellos. Preto de 260.000 euros para a prestación dos servicios de información e atención ao público das oficinas de turismo da rede Inforrías Baixas, 260.000 tamén para fomentar a igualdade de oportunidades e previr a violencia de xénero nos concellos de menos de 20.000 habitantes, 350.000 euros para que as cooperativas agrogandeiras da provincia poidan impulsar novos investimentos, preto de 540.000 euros para a mellora da seguridade viaria na estrada provincial EP 1202 Seixo, Santomé de Piñeiro, en Marín, e 116.500 euros para o Concello do Grove para que afronte gasto corrente, gasto que é imputable á liña 2 do Plan Máis Provincia. E comezamos e facémolo falando de turismo, porque hoxe aprobamos a concesión das subvencións para financiar o servizo de información e atención ao público nas oficinas da rede Inforrías Baixas. Falamos dun total de preto de 260.000 euros para 29 oficinas de turismo. Estas liñas de axudas concedéronse baixo un réximen de concurrencia competitiva, onde houve un incremento do orzamento con respecto ao ano 24 de máis de 30.000 euros, un 13% máis, e que permitiu que 3 novas oficinas se viran beneficiadas destas axudas. En liñas xerais, os recursos oscilan entre os 6.300 e 14.000 euros e servirán para sufragar os gastos de contratación do persoal que atende ao turista, aos turistas todos que nos visitan neses concellos, neses espacios que solicitaron e recibiron a axuda. E como sabedes, o turismo é un sector económico fundamental para a provincia. Estamos traballando con liñas de axudas como esta para impulsar a súa profesionalización e tamén que todos esos visitantes que nos visitan vivan unha experiencia única e que cando marchan pois non teñan dúbidas, que cando se lle formula a pregunta cando volves, teñan a resposta clara. E pasando agora a falar de igualdade, unha das grandes áreas de traballo transversais deste goberno, porque hoxe aprobamos a concesión de subvencións para o fomento da igualdade e a prevención da violencia de xénero nos concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes. Falamos dun total de 260.000 euros. Vanse a beneficiar destes recursos todos os concellos que os solicitaron, en total 48, e as axudas van desde os preto de 2.200 euros ata os 6.000 euros de contía máxima. E cos recursos provinciais, estes 48 concellos van a poder impulsar os plans municipais de igualdade, actividades de sensibilización, formación e prevención da violencia machista, iniciativas para mellorar a formación e inserción laboral das mulleres, campañas de sensibilización e difusión, ou, entre outras moitas iniciativas, crear redes de apoio para fomentar a corresponsabilidade. E, de feito, en liñas xerais, este ano os recursos provinciais fará que 15 concellos dos 48 porán en marcha iniciativas de capacitación e formación en materia de igualdade e prevención da violencia machista. 13 concellos impulsarán proxectos de sensibilización e fomento da igualdade.
11 concellos levarán a cabo os programas de conciliación e educación e igualdade de nenos e nenas e 9 concellos traballarán na avaliación, medidas e mellora nos plans municipais de igualdade. Somos, como sabedes, un goberno comprometido coa igualdade. Este ano, solamente a través de liñas de axudas, habilitamos 460.000 euros. A estes 260.000 euros que hoxe aprobamos, hai que sumarlle os 200.000 que aprobamos recentemente e do que se beneficiaron 40 entidades sociais da provincia. Así que seguimos sumando recursos, seguimos sumando esforzos para que esta provincia sexa un lugar mellor no que mulleres e homes teñamos as mesmas oportunidades. E agora cambiamos de terzo, vamos a falar do sector primario, porque hoxe aprobamos o reparto das axudas provinciais ás cooperativas agrogandeiras. 350.000 euros para que as cooperativas poidan destinar a recuperación e posta en valor dos recursos agrarios. 350.000 euros que supoñen 100.000 euros máis que o ano pasado, un incremento do 40%. Estes recursos chegarán a 12 cooperativas de 7 concellos. Concellos que son Cambados, Forcarei, Lalín, Meaño, Pontevedra, Rodeiro e o Rosal. E as axudas que reciben van a oscilar entre os 6.000 euros e os máis de 45.000. E con estes recursos, as cooperativas poderán facer fronte a investimentos como adquisición de parcelas, vehículo, maquinaria, equipos ou sistema informáticos e tamén a realización de obras nas súas instalacións. O sector primario é un sector fundamental para a provincia. Trátase dun dos motores de emprego e economía moi importante, fundamentalmente no interior da provincia, e tamén unha ferramenta para afrontar o reto demográfico, e logo é a base de outros sectores estratégicos para a provincia, como pode ser o turismo, desde o momento en que nos proporcionan produtos de kilómetro cero a unha gastronomía como é a desta provincia que nos posiciona no mundo. Polo tanto, nós non podemos facer outra cousa que estar ao carón das mesmas, con estas líneas de axudas que avanzan na modernización do noso tecido productivo para que poidan ir gañando en competitividade e facer que esta provincia vaia a máis. E agora vamos a falar de estradas provinciais. Da estrada provincial EP 1202, Seixo Santo Tomé de Piñeiro, no Concello de Marín, porque hoxe adxudicamos por valor de 540.000 euros o contrato para as obras da mellora de seguridade viaria nesta estrada do Concello de Marín. Con estes recursos, imos actuar nun tramo de pouco máis de 2 kilómetros, onde se vai a repoñer o firme, mellorar a drenaxe e realizarse outros traballos como a limpeza viaria e a sustitución da señalización vertical e horizontal. O noso obxectivo, como sabedes, é mellorar o estado dos 1.700 kilómetros da rede provincial e aquí temos outra mostra con feitos con recursos que imos polo bo camiño. E rematamos, como sempre, Xunta de Goberno falando dos recursos máis provincia, porque hoxe aprobamos 116.000 euros para que o Concello do Grove realice o gasto corrente de determinadas actividades. Algúna delas teñen que ver con premios de novela curta Manuel Lueiro Rei e o Premio de Investigación e Cultura Marítima Luís Rei, eventos culturais e actividades como o Nadal no Grove, iniciativas de promoción turística, actividades deportivas, como pode ser a última media maratón que se celebrou recentemente, ou o campamento de verán, o primeiro trofeo da Festa do Marisco de Padel Surf ou as carreiras escolares. Isto, ven a poñer xa de manifesto que lo vamos facendo desde principio de ano, aprobando recursos destinados ao abeiro do Plan Máis Provincia e do que xa levamos aprobados 41,1 millóns de euros. É un plan que hai que lembrar que está dotado con 48,2 millóns. E pola miña parte non teño máis nada que comentarvos e quedavos a disposición por algunha pregunta. Bueno, nós ainda non temos os datos oficiales do mes de xuño, porque aquí traballamos ca oficialidade e rigorosidade
do INE, do Instituto Nacional de Estadística. Isto é unha novidade que adoptamos desde o momento en que chegamos ao goberno. O que fai é públicos os datos a final do mes seguinte, pero que si podemos observar que, mes de xuño, ca calor que fai, eventos que se levaron na provincia, ou temos aquí o claro exemplo en Pontevedra, dígase triatlón ou bienal, que as cifras se supón que volverán a ser de récord, como foron no mes anterior, e cun incremento de turistas estranxeiros. Eso polo que se pode apreciar. No tanto da subvención esta de promoción de fomento da igualdade, beneficia a 48 concellos, cal non a solicitou? Cho paso agora e cho digo así. Sí, porque son os concellos de menos 20.000, pero son 51, pode que... Pero todos os que solicitaron, a veces, ten pasado con algún subvención que é para todos e quedase alguén por aí. Pero si tes, cho podemos facilitar sin problema ningún. Moi ben. Moitas grazas.